proposición non de lei, hai emenda do Grupo Parlamentario Socialista e unha outra emenda do Grupo Parlamentario de Marea. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Vázquez Verao. Boa tarde. Se hoxe trasladamos a este Parlamento sen competencias no Sistema Público de Pensións esta PNL, que é de Confedetel, a Confederación Estatal de Asociacións e Federacións de Prexubilados e Xubilados de Telefónica, é porque apoiamos a súa loita de levar ao Goberno de Estado a necesidade de dignificar as pensións públicas. Así que sirve este trámite parlamentar para recoñecerlle o esforzo á Xunta Directiva de Confedetel, especialmente a súa sección galega, o apoio á súa dinámica de organización na defensa dun sistema público de pensións que, por certo, está aquí, Confedetel, está neste Parlamento, non está na tribuna porque se nos penaliza o noso grupo por ter onte a cidadanía expresado nesta Cámara, expresado unha incomodidade sobre políticas que lles afectan. Lamentamos que isto recaia sobre outras persoas, outros cidadáns que veñen hoxe aquí a tamén defender pensións dignas. E convidamos, por certo, a todos os grupos parlamentarios que, se desexan reunirse con Confedetel, en lugar de facelo na tribuna, poderán facelo na sala de En Marea, onde están a seguir este pleno. Pois ben, esta reivindicación que trae o colectivo non é parcial, xa que beneficia a todas e todos como sociedade, porque Confedetel defende os sistemas públicos de pensións. Neste sentido, cabe lembrar que tanto os complementos das prestacións non contributivas como as prestacións contributivas das que imos tratar nesta PNL son parte do mesmo sistema de protección social que o Estado ten a obriga de garantir conforme tanto a Declaración dos Dereitos Humanos como a propia Constitución Española, que o PP, por certo, vulnera sistemáticamente, sobre todo no que ten que ver con dereitos sociais. Lembramos aquí o artigo 50, en que os poderes públicos garantirán, mediante pensións axeitadas e periódicamente actualizadas, a suficiencia económica da cidadanía na terceira idade, onde queda esta suficiencia económica coa reforma das pensións do 2013. E aproveitamos para decir que este dereito universal a unha pensión digna só é posible con sistemas públicos de pensións, que son viables, malia a propaganda interesada dos fondos privados. Estamos, pois, ante un problema político e non económico. Por unha parte, queremos sinalar, antes de comezar xa a reivindicación concreta desta PNL, queremos sinalar que en relación ao PIB o sistema público de pensión no Estado español destina o 10,7%, cando a media da eurozona é do 12,2% do PIB. En conxunto, a realidade é que todo o gasto público español que se pode considerar de protección social é inferior á media da UE, igual que a presión fiscal. A presión fiscal no Estado español no 2014 foi do 34,3% do PIB, fronte ao 40% no conxunto da Unión Europea. Así pois, reiteramos, non é un problema de recursos. O déficit, lembramos, ademais, do sistema público de pensións é unha decisión política cando, por exemplo, se aproba unha reforma laboral que reduce tremendamente as cotizacións. É unha decisión política e traemos esta introducción porque non podemos aceptar o relato interesado acerca da inviabilidade dos sistemas públicos de pensións, nin podemos aceptar, como xa foi dito en comisión, que non seña viable reducir a penalización das xubilacións anticipadas como pide esta PNL, pois as sociedades europeas temos o volume de produción suficiente como para garantir unha vida digna para todas e todos, tamén das persoas que están seguindo este debate neste Parlamento, tamén das persoas que cada vez temos maior esperanza de vida. Así pois, defender as pensións e defender a democracia, porque quen decide que os sistemas públicos de pensións non son viables con números trucados, por certo, son institucións que non están controladas democráticamente. Neste marco, queremos remarcar que esta proposición non de lei concreta é neste marco de ataque aos sistemas públicos de pensións. Confedetel o que pide é, aparte de defender en xeral as pensións dignas, é que no caso das xubilacións anticipadas se melloren as condicións de acceso. Reivindicacións, por certo, que van no sentido contrario do goberno Rajoy, que en 2012 se comprometeu coas autoridades europeas a endurecer as condicións de acceso á xubilación anticipada. Pois ben, como di esta PNL, diversas normas pertencentes ao sector laboral e de seguridade social do ordenamento xurídico establecen sistemas de xubilación graduais e flexibles, posibilitándose a anticipación da mesma co correspondente quebranto económico que afecta a xubilados e xubiladas anticipadas. E teñamos en conta tamén aquí que existen diversas modalidades, tanto de xubilación anticipada como de prexubilacións, que son máis condicións reguladas entre empresa e traballador. Isto é importante porque non todas as xubilacións antes de tempo son de carácter voluntario. Así, os procesos de prexubilación foron habituais tanto nas reconversións industriais dos 80 como nos procesos chamados de redimensionamento das grandes empresas dende os 90. Incluímos aquí a privatización de Telefónica, chamada liberalización del sector de las telecomunicaciones. Así
que deste xeito a prexubilación pasou de ser unha fórmula excepcional para momentos de crise a convertirse como un mecanismo de axuste de plantilla, que é o que sucedeu en Telefónica, porque sucedía mesmo en empresas con elevados beneficios. No caso desta empresa, sucede ademais que puxo exceso de celo na adaptación ás normas europeas, adiantándose, provocando un duro e precipitado recorte da súa plantilla dende o 94. A mediados do 98, unilateralmente, Telefónica implantou unha extinción de contratos de traballo extraordinaria baixo esta modalidade de prexubilacións, das que a maioría de afectados eran mutualistas, e quero lembrar, ademais, que isto se produce no momento no que aparecen as famosas stock options, seguro que lles sonan ao Partido Popular, polas cales se podían obter sobresoldos millonarios pola compra de accións da propia empresa aos directivos. Pódese dicir, entón, que isto se fixo, a extinción de emprego encuberto, este despedimento colectivo encuberto se fixo para aumentar beneficios destas accións. Así que para estes traballadores, xa remato esta parte segunda da exposición, con Fedetel tivo unha loita concreta, que houve uns 10.000 traballadores que logo de 2014 viron modificadas as súas condicións pactadas por Telefónica, aplicóuselles unha exención fiscal inferior a pactada e, polo tanto, viron perdidos uns 2.000 euros de medio ano. E teñase en conta, isto gustaríame resaltar especificamente neste Parlamento, que se trata de persoas con longas carreiras de cotización, que en moitos casos hoxe, como sucede en Galicia, en moitos casos, sosteñen a fillos ou netos e netas coas súas pensións, porque as pensións en Galicia das máis baixas do Estado, aínda así, están a servir como unha renda mínima de ingresos. E contribuíron xa estas persoas sobradamente á Caixa da Seguridade Social durante a súa vida. En fin, dende esta realidade concreta das persoas que tiveron que abandonar a súa carreira laboral no seu mellor momento, a loita xeral de Confedetel é mellorar as condicións de vida das persoas afectadas por xubilacións anticipadas, aminorando o impacto dos coeficientes reductores, tendo en conta, repito de novo, o aumento de esperanza de vida. E repito porque o aumento de esperanza de vida é un triunfo da humanidade, non pode ser unha penalización. Por este motivo, estiveron presentando... Si pasa algo co aumento de esperanza de vida? Bueno. Por certo, que se reduciu durante a crise por primeira vez en toda a historia da humanidade, algo terán de responsabilidade. Por este motivo, estiveron presentando esta PNL en diversos parlamentos autonómicos, solicitando que non se apliquen os coeficientes reductores a quen cotizara 40 anos ou máis e que con 35 anos cotizados os coeficientes reductores señan menos gravosos. Entende Confedetel que os factores asociados ao adianto da xubilación son desproporcionados e excesivos, tendo en conta, repito, a esperanza de vida das persoas xubiladas. Se un traballador decide adiantar o acceso a xubilación un ano, pode ver reducida a súa pensión nun 8% durante o resto da súa vida. Esta reivindicación coincide cun proxecto de lei que presentou en Marea no Congreso dos Deputados e que, por certo, está vetada polo Goberno, un proxecto de lei que defende tamén recuperar a idade ordinaria de xubilación aos 65, que defende facilitar a xubilación desde os 61 ou que defende a suba do salario mínimo interprofesional, que está vetada polo Goberno do Estado. Pois coinciden estas reivindicacións no sentido de que di ese proxecto de lei. En calquera caso, a xubilación anticipada propiamente dita está suxeita a aplicación de coeficientes reductores que resultan moi penalizadores para a contía da pensión resultante, ao non ter en conta que o seu impacto afecta de forma xa definitiva e permanente a pensión para toda a vida. Repito de novo, o aumento da esperanza de vida é unha conquista da humanidade e non pode supor unha penalización, como por certo tamén é unha penalización o chamado factor de sostenibilidade que calcula o pago da pensión en función desta esperanza de vida. É toda unha agresión á clase traballadora e aquí, novamente, unha agresión ás mulleres, sobre todo, que tamén temos maior esperanza de vida e que temos peores cotizacións ao longo da vida. Así, a reforma das pensións do 2013 endurece os requisitos para o acceso á xubilación. Para que os xubilados e xubiladas se lles apliquen as condicións vixentes antes da publicación deste Real Decreto, deben acceder á xubilación antes do 1 de xaneiro de 2019. Que pasa? Como sinala Confedetel, esta limitación temporal aplícase considerando exclusivamente a idade do traballador e non ten ningún efecto a duración da carreira de cotización. Entón, deste xeito, no caso das persoas despedidas de Telefónica, o novo marco legal penaliza aos nacidos despois de 1958, orixinando que teñan condicións distintas de acceso á xubilación persoas que subscribiran o mesmo ERE. Polo tanto, podemos decir que estamos ante unha situación de discriminación. Por razón de idade como discriminación vai ser tamén, como recoñece a OCDE, que as pensións españolas van ser de miseria para quen naza a partir dos anos 60, nun informe recente, prevendo a desigualdade na vellez. Non sei que problema hai con esta proposición de lei. E non me parece gracioso, porque
Silencio, por favor. Estánlles escoitando as persoas. Eu non lle estou chamando a atención a nadie, só estou pedindo silencio, pero pido dun bando e do outro. Bueno, pero que claro, hai un murmullo na sala, efectivamente, e ademais, pois, en fin, hai incluso problemas de audición tamén. Entonces, sí, non, hai problemas de audición, posiblemente porque ao mellor non este ben colocado o micrófono. Pero quero dicir que guarde silencio, porque é o único que estou pedindo, non lle estou chamando a atención a nadie, Estou en silencio, por favor. Remato, repito que están escoitando as persoas pertencentes á Confedecel, persoas con longas carreiras de cotización que se viron afectadas por un despedimento masivo encuberto, traen unha proposición non de lei que pretende mellorar o sistema